Boas tardes a todos e benvidos ao Espacio das Lindas. Estamos aquí os alumnos de Celga 1, Celga 2, Celga 4 e de Lingua e Cultura Galega para presentar o libro de Manuel Pereira Bacal. En primeiro lugar, Jesús vai nos a falar do Grupo Bilbao. O Grupo Bilbao é un grupo ao que tamén o autor do libro pertenece. Así que, Jesús, cando queiras, adiante. Boas tardes. Para min é unha enorme satisfacción a encomenda de facer unha presentación e resumo sobre o Grupo Bilbao, onde hai case 2 anos fui recibido e acollido como un máis. En xaneiro de 1996, na librería Sargadero de Madrid, Fermín Bouza presentou o libro O Gato Branco, de Vicente Araguas, falando ambos dous de crear un grupo de escritores galegos ou en galego, idea que se plasmou na primeira reunión xerminal de tantísimas máis de novembro do mesmo ano 1996, xuntamente con Xavier Frías. O segundo encontro xa se incorpora Manuel Pereira e despois Crisanto Miguela e José Manuel Outeiro, e pouco máis tarde Claudio Parra. A partir deste instante, o grupo reúne o verdadeiro sábado de cada mes no Café Comercial Sito, na Glorieta de Bilbao. Todos eles son herdeiros de outros grupos ou movimentos en Madrid, tales como Celso Emilio Ferreiro, pai literario de Araguas e Pereira, ou Brais Pinto, onde tamén estaba Ferrín, hoxe presidente da Real Academia de Galicia, e a revista Loia, con Rivas e Lois Pereira. Son moitos que pasaron polo grupo. Algúns xa morreron, Alexandre Finisterre, Bravo, Fariña Camargo. Hoxe en día os que pitan son os novos, Begoña, Pilar, Marga, Rafa, pero bueno, están todos baixo a presidencia de Vicente Araguas. Non todas as persoas que acoden como acudido os faladoiros do Grupo Bilbao son poetas ou escritores. No caso das profesoras Ana Cuña, Carmen Lamela ou Chumi Canal. O grupo non é unha xeración poética, nin pola idade, nin polas temáticas, nin polos estilos, nin polos gustos, pero todos teñen un común que viven en Madrid e escriben en galego, lingua empregada como lingua de creación e de conversa. Precisamente destas xuntanzas e destes faladoiros hai un pequeno poema de Manuel que fala disso. Outro de encontro. Existen espazos propicios para a xuntanza, sitios aos que lle atribuimos poderes, a marxa de determinados éxitos, terrazas, cafés, parques, cines, lugares nos que confluimos alguna vez, centros de peregrinación concorridos e desexados como vellos santuarios. Este grupo poético tomou o nome de Bilbao, e vou entregar as palabras da Asunción no canal de Chuli, pola glorieta madrileña do mesmo nome, en clave do vetusto café comercial que se ergue en escenario perfecto para os faladoiros literarios. As súas paredes cheas de espellos, as enormes columnas de madeira, as mesas de mármore e os camareiros vestidos de branco e con paxarela negra trasladanos a outra época na que os cafés eran centros culturais desta cidade. E a porta xiratora da súa entrada principal convértese nunha improvisada máquina do tempo. Nestas xuntanzas surdiron numerosas e variadas actividades relacionadas ca difusión da literatura e da cultura galegas en Madrid. Recitais colectivos, alao onde eran chamados e invitados, poemas colectivos como o Correo Galego ou unha antoloxía en tránsito, publicacións colectivas como Muller de 12 Sal, homenaxe a Inés Canosa, a colección de cadernos poéticos do Roy Ben, a colección en formato de libro Alcálima. O Grupo Bilbao non é un grupo fechado, é un movimento cultural.
unha plataforma de lanzamento dos seus membros máis novos, un referente para quen o que lle guste escribir en galego, un promotor da cultura galega en Madrid. A actividade literaria do grupo ten que continuar a recibir maior atención e apoio de todos aqueles que se ocupan e preocupan da lingua e a cultura galega. Hoxe non estamos aquí para matar o tempo, xa que ele é quen nos mata, segundo escribiu Manuel Pereira. Por la contra, hoxe é un día excepcional no espazo das linguas, porque temos a gran sorte de contar que a presenza de Manuel Pereira, un dos máis salientables membros do grupo, poeta de ollada serena pero profunda e penetrante, que sementa versos no seu silencio. Home, por certo, moi aficionado á fotografía. Agora, a miña compañeira Marisa fará a súa presentación tamén como ela hoxe facer nestes menesteres. Con todos vos, Marisa. Sí. Manuel Pereira Valcárcel naceu en Orzalde, a Estrada, Pontevedra, en 1955. Está casado e ten unha filla. É un galego que vive en Madrid, traballa de mestre de matemáticas e residiu en Zaragoza 7 anos, pero co pensamento posto sempre en Galicia. Chegou a Madrid en 1974. En 1977 comeza a acudir a Sargadelos e durante os anos 78 e 79 organiza diversos eventos, xunto a algúns compañeiros de estudos tamén galegos, como a Semana Galega, que se celebrou en abril de 1978 no Colexio Maior Juan Luis Vives. Tamén en Madrid, en 1993, o autor coñece a Vicente Araguas na presentación do libro de poemas deste, O Gato Branco. En 1996 forma parte do Grupo Bilbao, baseado fundamentalmente no desexo de manter viva a cultura galega en Madrid, e do que xa nos falou anteriormente Jesús. A poesía de Manuel Pereira Valcárcel chega ao lector envolta de musicalidade e cargada de conceptos para facernos sentir e pensar. Como él mismo diz, escribo fragmentos de memoria tatuados de adjetivos, memorias do amor, da morte e unha constante reflexión sobre o paso do tempo. Centrándonos na súa obra, colabora en distintos medios de prensa escrita, como Encrucillada, Luces de Galicia, Cabeiros Terra de Montes, O Correo Galego, Madrigal, etc. Participou en varios libros colectivos, como Muller de 12 Sal, homenaxe a Inés Canosa, que hoxe temos o placer de ter con nós, ou Mareis nos Pousos de Café. Coordinou xunto con Vicente Araguas a edición de En Tránsito, antoloxía de poesía galega en Madrid. Como poeta, publicou poema de Cinza, Todo Morte, Prosa íntima, dedicado a Chus, a súa dona, ou libro das viaxes. En prosa ten obras como Traxectos curtos, en palabras do propio autor, un feixe de relatos, poemas, soños, músicas, amores, paisaxes e situacións que só depende de quen lea. Días do final, onde describe
os días do hospital e corredores brancos nunha narración sobria e emotiva ante a morte do seu pai. E Malas cartas, que trata dunha historia real da Galicia profunda nos tempos da posguerra. Foi premiado en diversas ocasións. Por Día de Inverno acadou o premio de relatos Casa de Galicia en León e por sobremesa concederonlle un accesi no concurso Modesto Rodríguez Figueiredo. Con inventario de fragmentos obtivo o primeiro premio do 10º certame de poesía Rosalía de Castro da Casa de Galicia en Córdoba na modalidade de lingua galega. Hoxe comprácenos presentar neste espazo das linguas o seu último libro de poemas, Tatuaxes. Poemas dedicados á gran urbe na que reside desde hai moitos anos, Madrid. Pola miña parte, ademais de profesarlle un grande afecto, gústame ter un fío de conexión con él polo premio conseguido na Casa de Galicia en Córdoba, para que se vexa que os meus paisanos saben valorar o xeito de facer literatura e poesía. Grazas, Manuel. Agora, Manuel, gustaríanos que falaras ti do libro. Así que damos o paso, de acordo? Queres o micro? Sí, vou meter tamén en correspondencia coa xente que falou antes. Moi boa tarde. Eu creo que era o acto ao que dunha presentación miña que menos nervioso estaba, porque dixen, total, eu non teño nada, mandaron un teu guión e eso estaba tan medido, tan meticulosamente organizado todo. Pero vexo que a realidade superou moito, con moito o que eu pronosticaba, non? Porque realmente teño que felicitar a todos os organizadores, a todas as organizadoras, Camila Nela, Jesús, Marisa, Chinto, con ese retrato así expresionista, e desde logo o servicio de documentación digno dos mellores xornais. Realmente, creo que estaba a Igrexa de Uzande, ademais. Pareceme prodigioso, non? A Igrexa de Uzande é unha das estampas que pintou Castelao, que está no Museo de Pontevedra. Están editadas en láminas editadas. A igrexa que hai chamase Igrexa Románica, e a Igrexa de Uzande, a villa de Castelao era da Estrada, entón paseaba moito por ali pola miña aldea, que está a 1 kilómetro da Estrada. E despois a montaxes dos personaxes do Bilbao dos primeiros tempos é maravillosa, en blanco e negro e tal. E despois aí as tatuaxes cun fondo de fotos e imaxe do propio Alberto García Lix, non? Pareceme impresionante. Premio Nacional de Fotografía e os anos, como todos sabemos. Bueno, pois a gratitude máxima por todo. A Marisa, sobre todo, porque ademais unha cordobesa que fala un galego exquisito. Debo dicir que ademais o Premio de Córdoba, por esas cousas que pasan na vida, era a segunda vez, a vez que se me concedía a min, era a segunda vez que se concedía. E foi a derradeira. O Premio da Casa de Galicia en Córdoba ten desde hai moitos anos unha modalidade de literatura española que está patrocinada pola Junta de Andalucía e por Cajasur. E o Premio de Galego estaba patrocinado pola Dirección Xeral de Política Lingüística e se conoce que consideraron que non se debía seguir subvencionando e desapareceu ese ano. E foi a última vez que me presentei a un concurso literario. Eu presentábame por ter máis facilidade a publicar,
afortunadamente, desde entón, os meus libros vanse publicando, o mundo dos premios literarios procuro evitalo, de feito de dito, é dicir, nunca máis me presentei un premio literario. Así. Pero alegrame moito que fose en Córdoba, foi aí justamente 11 anos, no ano 2001, cando o recollín naquel salón maravilloso que tiña ali en Caja Sur, que rematou dunha maneira un pouco decorosa, podemos decir, para ser suaves. E, bueno, foi unha maravillosa oportunidade para estar en Córdoba. Ademais, coñecín, indo pola rúa, Elena Medel fora alumna de Rosa Outeiriño, que era profesora de literatura, era unha das dirixentes do Centro Galego ali de Córdoba, e presentoume a Elena Medel cando tiña 15 anos ou así, un poquinho antes de mi primer bikini, porque fora unha súa. Outra curiosidade máis, desde logo estar aí ao lado de Borges, de Lampoy, de Descartes, bueno, impresionante, non? Eu fui un profesor de matemáticas mentres houbo o que se chamaba EXB, non? Ensino Xeral Básico. Cando desapareceu, pasou a ser primaria e secundaria, bueno, debo decir que a persoa Teresa que nos acompaña é inspectora de ensino primario. Entón eu quixen pasar a ensino primario e levo outros 15 anos dedicado a nenos e nenas de 6 e 7 anos. Non me movo do primeiro ciclo, estou en primeiro e en segundo nada máis. Gustan as matemáticas e todo esa en rigor, pero non. Como curiosidade, debo decir que cando publiquei o libro das viaxes na revista Madrigal saiu unha pequena recensión que estaba ben por outra parte, quero dicir, falaba ben de min, iso, e poñía a que escribía o artigo que o libro estaba dividido en 4 ou 5 partes, non recordo, e cada parte tiña un número de poemas que era múltiplo de 3. Eu, despois de ver iso, comprobei que efectivamente era múltiplo de 3, pero eu non sabía en absoluto que eso podía ser así. E outro día no comercial, Carmen Anela díxome: o libro ten uns poemas que son descriptivos e outros poemas que son persoais, sentimentais e tal. E sempre van nas páxinas impares. E dixen, bueno... Entón, eu a Carmen dixenlle, digo, o libro, tal como estaba no ordenador, non pode pasar do mesmo xeito, polo número de páxinas, porque non coinciden os cadernos, ao libro posteriormente encarnado. Eu as fotos non as tiña postas na orde que saen, pero, lóxicamente, ao pasar ao prelo, hai modificacións que son insalvables. Pero, non sei, o azar quixo que os poemas coincidisen así. Si ela o di, será verdad, porque sabe máis de literatura que a min, pero foi unha cousa curiosa, nada ten que ver con ese pasado matemático meu. Moi ben, non sei se teño que seguir falando ou van recitar eles e despois... Nos queríamos que ti nos falases de todas clases. Bueno. Como surgiu o libro, nos digas tú eles opinaron, opines de falo como que despois facemos... Entonces, Pode ser agora ou despois. Queres estar 5 minutinhos máis e despois... O guión, como tú dices que está tan ben feito, efectivamente, Perfecto. hai os xornalistas despois, que se queres, deixan intervención para cando falen os xornalistas. Bueno. Agora está de moda non facer, non admitir preguntas. Aquí é justamente o contrario, é justamente o contrario. Eu aquí preséntome unha vez convidáronnos a Inés e a min a recitar nun encontro irlandés-galego no Centro Galego de Madrid. Pero non sabíamos nada de a onde íamos, nos levábamos uns cuantos poemas eu, outros cuantos poemas eu, a ver que pasa, e dines, bueno, isto é unha cita cega, a ver que pasa. E isto
non tanto, pero sí, pero vamos, que as preguntas benvidas sexan. Bueno, o libro é unha consecuencia biográfica. Eu en xaneiro cumprironse 38 anos de vivir en Madrid. Cheguei en xaneiro do 74 acompañado do meu irmán, que ele xa estaba no colexio maior, eu incorporábame. Eu estive en Zaragoza 7 anos, como decía antes Marisa, porque eu estudei en Zaragoza no colexio de Orfos do Magisterio. Hai aquí un amigo que desde entonces nos regala a súa amizade, que Chema Gago, que de entón, desde os máis remotos tempos, estamos xuntos. Entonces, eu cheguei en xaneiro por unha cuestión, por unha anécdota histórica que vou contar moi reducidamente. No ano 1973, en xuño do ano 1973, houve un cambio de goberno donde por primeira vez, Franco non iba a ser o seu presidente, senón Carrero Blanco. O ministro de Educación foi Julio Rodríguez Martínez, catedrático da Universidade Autónoma de Madrid. Entón, este home decidiu que o curso, en vez de empezar en setembro, iba a empezar en xaneiro. Ese ano ibanse incorporar a ese novo plan os estudantes de primeiro das carreiras universitarias. Entón, pois eu, para min, veume fabulosamente ben, porque estive 6 meses de vacacións aquí na estrada, perfectamente. Eu acabara en Zaragoza, e despois o colexio maior, Juan Luis Vives, era o colexio do Magisterio, hoxe pertence á Administración da Universidade Autónoma, e tiven esos 6 meses así de regalo, digamos. Como todos sabemos, o 20 de decembro dese ano foi o atentado de Carrero Blanco, e en xaneiro cambiouse o goberno. Unha das primeiras decisións que tomaron foi derrogar esa medida a todas luces delirante de que o curso empezase en xaneiro e rematase en decembro. Por tanto, ese curso, o curso do 74, no que eu debutei aquí en Madrid, durou de xaneiro a xuño. E esa foi a razón porque vim en xaneiro, non? Entón, todas esas vivencias dende a miña época de estudante universitario, tamén captadas no libro por todas as persoas que me precederon na palabra, que tuveron a xenerosidade de falar con esos termos o meu libro, pois foi sedimentándose até que nun momento determinado pensei que xa era momento de plasmarlo nun libro, e bueno, saiu esta colección de poemas. Gracias, Manuel, pues como te decías, efectivamente, 8 compañeiros elixiron 8 poemas do teu libro que van a recitar no orden en que están no libro. Entón, o primeiro que vai a comenzar vai a ser Pepa, que che vai a recitar Plano Xeral. Ahora sí, ¿no? Madrid, xaneiro de 1974. Estación do Norte, Príncipe Pío. O tren expreso procedente da Coruña e Vigo, o que subíramos en Santiago, chegara ao destino, tamén nos outros. Meu irmán e máis eu agardábamos un taxi. Colexio maior, pisos de estudantes, amizade, xuño e setembro, noiva, emprego, boda, domicilios de clima suave nos que María medrou, ouzande na memoria constantemente, e segue a combustión sucesiva dos retratos.
os ollos á luz branca, incorrupta aínda, aproximarse para sentir o seu saúdo primordial, deixala medrar sen agravios a que a desgasten e defendela da monotonía insípida. Tangos en Callao, boleros en Ventas, un violín en Diego de León. Nos relanzos, nos corredores longos, acompaña la música. O escenario improvisado, o público fugaz. Algunas moedas, moitas olladas. A inercia laboral dos días soltos, carreiras, tropezóns, un sprint final. Péchanse as portas, ábrese a negrume alongada dos túneles. En cada vagón, un mural de rostros apresados. Con toda a razón, sen lendas nin fanatismos, sen laberintos nin ensobares, coas mans, coa risa e a señardade, con raíces e douras, con toda a razón. Míroos, míranme. Escribo unha letra de xiz. Contestan un son nítido de vogais. Leo un conto e medran bosques con casas illadas e animais dispostos á fábula e ás metamorfoses. Os números deslízanse polos dedos e desvelan a cantidade secreta. As súas mans laboriosas trazan nubes, cabanas, bruxas, piratas, tesouros que semellan garabatos. O recreo enche de chíos os corredores e debuxa 1000 camiños que se cruzan e se perden no patio. Hora de sair, regresan á casa, confiando en que todo ten sentido, e contáxanme esa crenza. Beizón sobre os parques, sobre as beirarrúas, sobre os incondicionais paraulas, sobre a alma dun ar intoxicado. Na tarde de compras, nos sábados de cine, na fame dos encoros, unha melodía que nos restablece, un manantial que nos sacia. Esta é a Furtivo. Para Ana, Natalia. Na túa cara non se notan as pegadas do crime padecido, o que cavou un suco sucio e tráxico, o que instalou na túa mente unha fronteira infranqueable. Ninguén que a pase regresará ao país que procurou. Ti, o suxeito inesperado dunha oración impersoal. As palabras del como látegos batendo nos tímpanos. O medo, a degradación, o noxo, abyecto os trofeos para un taxidermista aveso. O teu neme cambiado por unha incógnita. Esquecer o del é a consigna para a túa supervivencia. Como ignorar as fases do martirio ou quemar as datas dunha cronoloxía humillante. Baixo un firmamento de obsesións contra a combinación do verdugo sobre o desprecio imposto, érgueste e camiñas, porque non queres ser refén do pavor, porque paga a pena seguir a topar rosas en impostura, camiños en emboscadas e ríos de afecto. Deter o tu amor coas miñas mans, proferir as palabras que nos salven, ou beber a fermosura do mundo nos teus ollos, amarte, algo así. Eu fixen este poema que naturalmente vai dedicado con todo o meu agrimo a Luz Pichel. Letreiro para explicar quen somos. Está tan lonxe a casa que é inseparable do noso carácter. Inseparable. O aplauso para a Luz. En verdad, queden con este título, Casa Pechada, Editorial Esquío, que é un libro maravilloso.
Non me digades que son así moi tráxico e tal. Vou deixar un poema que é así bastante cómico e que está escrito en paralelo con unha persoa que está aquí no público tamén e que imos ler ela máis eu. Pero antes é un poema que, estando aquí en Madrid, de obligada lectura, porque moito antes da Casa de Galicia, moito antes de todas as cousas que houve en Galicia, houve a Galería Sargadelos. Na Galería Sargadelos é onde se fixo todo o que se fixo en galego e por Galicia aquí en Madrid. Pero non se fixo só, fíxose co impulso, coa inteligencia, coa dedicación, coa agarimo e coa sensibilidade dunha persoa que hoxe teño o placer de ter entre os convidados e, naturalmente, para ela vai dedicado Décadas Esmeralda. 16 de marzo do 77, 30 de setembro de 2006. Datas que marcan unha cronoloxía de fe e cordialidade, de encontros e xuntanza, case 30 anos. Dende aquela primeira visita, aquela exposición de Xaquín Marín, até o remate dos teus días laborables, constante dozura, xenerosidade sin cálculo, olladas en reverso. Zurbano 46, Sargadelos, ti, sinónimos de refuxio seguro, de vento a favor, de Fontenla pródiga, de metáfora imprescindible. Non nos despedimos, brindamos polo novo treito, fértil, vital, armónico, e pola amizade en pleno voo. Inés Canosa, unha estrela no océano. Quen é Inés? Ben, Inés sempre a amizade indeleble. No poema falase de Zurbano 46, está ao lado do método Rubén Darío. Moitas persoas que estades aquí coñecedes iso, non? Cando os novos propietarios, ou como se diga, de Sargadelos deron ese golpe de estado contra Isaac Díaz Pardo, xa todo deixou de ser o que era. Moitas persoas xa prácticamente non volvemos a entrar ali, e agora, desde o día 4 de decembro, xa non está en Zurbano 46, sino está nun afluente da calle Serrano. E vamos con ese poema para rematar. Un día, falando con Begoña Regueiro, outra das amigas imprescindibles, que estaba en casa, estaba falando coa miña filla e co xenro, e estaba falando dunha persoa que eles coñecían como estudante, que iba aos congresos a aprender, pero tamén a exhibirse e a comprometer aos profesores maiores. Bueno, os profesores eran maiores. E entón, despois, no outro día, falando con Begoña, dixen yo, que curioso que coñeceses aquela rapaza que tamén coñecían Sergio e María. E dixo, bueno, que non la conoce, porque claro, que tal, e que iba sempre vestida para matar. E dixe, oye, tens que escribir ese poema, vestida para matar. E publicalo na revista, porque Begoña publica unha revista magnífica de creación literaria que se chama Outras Palabras. E entón,
Según estábamos falando do tema, eu xa tiño o poema na cabeza. Eu creo que esa noite xa o escribín. Pero non lle dixen nada a Begoña, sempre que a chamaba por teléfono dicía: oye, como vai o poema de Vestido para matar? Pois ainda non me puxen con ele e tal. Bueno, pois... así ao cabo do tempo, dixen, xa teño o poema. Entón lle dixen, eu tamén. Entón ela, no seguinte número da revista Outras Palabras, publicou os dous, o dela e mailo meu. Entón agora, ela vai ler o meu e eu vou ler o dela. Tampouco non sei se despois igual fago unha pequena coda. Ese micrófono. Vestida para matar. Hai homes fáciles de abater, pezas que se conseguen co primeiro golpe das pálpebras, cunha dose mínima de afagos. Homes de sentimentos dóciles, capturados sen trampa nin cartón. Homes para os que non precisas armas, tampouco vestidos letais. Abonda un simple caramelo. O seu corazón está sempre predisposto ao rapto. Este é o poema de Begoña. Vestida para matar, con la sonrisa cargada y los arcos tensados en los ojos. Sensual, voluptuosa, sabes tejer con las palabras la seda necesaria para la caza. Después, un roce casual, un ligero contoneo y una mirada entornada prometiendo la vigilia. Ya son tuyos. Se acabó. Has ganado tú esta noche. Escondido en el escote el corazón quedó a salvo y has salido victoriosa. Tú también puedes jugar y anestesiar los sentidos, fingiendo que no te duele. Bueno, remato cunha anécdota final. O día 7 de xaneiro voltábamos de Uzande para Madrid, toda a familia, entón viñamos tranquilamente por as 6 circulando e ponse ao par nosa outro coche que nos empeza a saudar e vimos que era unha persoa do Grupo Bilbao, da tertulia e a súa familia. Entón fixemos uns sinais, paramos nunha cafetería, estábamos tomando café e ao final do café dediquei o libro, como non vai darse de outra maneira, e a dedicatoria está feita nunha vila que se chama Villalobos, que está en plena A6. Entón, dixo esa persoa, bueno, son a única persona do mundo que ten un libro dedicado en Villalobos. Entón dixenlle, bueno, pues hai que facer un poema aquí coa A6 como testemunha. Non sei se Rafa ten o poema xa feito, dixo que xa tiña feito, e xa ten, telo aí. Bueno, non sabes de memoria tampouco. Bueno, Rafa Yáñez é da xeración de relevo do Grupo Bilbao. Moi ben, pois foi un placer estar aquí, seguir aquí, pero xa non vou máis a lata. Moitas grazas por todo, que foi moitísimo. Aperta para esquecer a vertixe dos cantís, para impedir o saqueo da mentira, para escoitar o latexo dos pulsos, para deter o machado do desalento, para eludir as obstinacións que queiman, para esganar a serpe que nos envelena. Abrázote. Quero darlle as grazas a Manuel Pereira Valcárcel, a quen tiven o gusto de coñecer a miña chegada a Madrid,
xa me falaran delante Xus Nogueira e Ana Cuña, entre outros. A chegada a Madrid en setembro de 2006, por acollerme desde aquela no grupo, por acudir sempre á chamada e por ter compartido hoxe con nós a súa última e fermosa creación, tatuaxes, e tamén o seu arquivo fotográfico. E agora os formais, quero agradecerlle ao CIP da Universidade de Alcalá a axuda logística. Quero darlle as gracias á Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta por seguir confiando en nós. Quero agradecerlle a Turuxo Tenda Galega, a Diego e María, a difusión e a amistade. Quero agradecerlle ao público a súa presenza aquí. Quero darvos as grazas a todos, a todas e a cada un dos que organizastes esta presentación, polas vosas palabras, polas tardes de sábado detrás da pantalla, polas vosas voces, lecturas, debuxos, fotos. Temos un pequeno agasallo agora para Manuel. Polo amor a Galicia. Quero dedicarlle estas palabras a Pedro e a Luís polas horas roubadas e tamén lembrar os que hoxe non poden estar connosco. Agardamos a todos e a todas neste noso espazo das linguas en futuros actos. Chinto é o artista do debuxo. Ben, pois, hasta aquí decirvos que o libro está aí a venda, xa non hai, xa estaba a venda, quedan 3 aquí, o sea que se alguén o quere, decirvos, bueno, que temos uns petiscos aí fora para, non sei, para dar con un sabor de frío esta xornada. Moitas gracias a todos. E os alumnos